Os Callos de Meis teñen moita sona e non é para menos. Ano tras ano e con este xa van 28, a festa reúne na localidade a milleiros de persoas ansiosas da súa ración deste tradicional manxar. Este ano, a cite 8 de xullo, nunha xornada gastronómica ateigada tamén de música. Esta mañá presentouse o programa dos festexos e o alcalde da localidade aproveitou para presumir de callos e tamén de veciños. Quero agradecer públicamente a todos os colaboradores do meu concello porque esta festa a festa dos callos non se podría levar a cabo sin a participación de todos os veciños. Unha desas veciñas fundamentais para esta festa é Carme. Ela leva 18 anos liderando a cadea de montaxe dos callos. Este ano contan con preparar 2,5 toneladas para repartir unhas 6.000 racións. Fanse en varios recipientes. Hai unha cadena de tarteiras de 100 litros cada unha. Pero claro, eso leva un proceso distinto. Porque hai que empezar cocendo as carnes por separado, e unha vez que están as carnes cocidas, todas, despois empezo a montaxe. E agora a pregunta é obrigada, cal é o segredo para que os callos de Meis sexan tan saborosos e teñan tanta sona? A boa materia prima, que non a poñen en ningún sitio como en Meis, entonces todo o amor do mundo que os interesados en facela lle poñemos. As festas de San Bieito dos Callos encherán a localidade de diversas actividades durante unha semana enteira. Incluímos non só actuacións musicais, que este ano o martes tendremos a Óscar Ibáñez e a Tribo, sino tamén, pois, como apuntaba o alcalde, o deporte, a BTT e a Andaina, que este ano amplíase un pouco o recorrido, así por demanda dos propios participantes, que se fixo corto o ano pasado, e logo o venres 6 de xullo tamén, antes temos o torneo de xadrez. Os festexos arrancarán este mesmo sábado co primeiro torneo de fútbol burbulla do Concello de Meis.